Cos deportes, ainóndez cada o pistoletazo de saída coas carreiras de escolares e a feira do corredor, mañá sábado, este ano hai nada menos que 2.800 participantes inscritos nas tres categorías. Mañá darán comezo as probas da carreira popular sin sondezca na súa categoría de escolares. Un total de 719 rapaces terán a oportunidade de facerse gañadores das probas. Serán os da categoría infantil e cadete os que den comezo a este evento deportivo ás 4 e media cun percorrido de 2.500 metros. Unha hora máis tarde darán comezo as categorías chupete pre Benxamín, benxamín e Alevín. Os dorsais poden recollerse o mesmo día da proba na zona de meta. Os tres primeiros clasificados gañarán un trofeo, salvo nas categorías chupete prebensamín na que todos os participantes obterán medalla. Ademais, en todas as categorías, os corredores levarán de recordo unha camiseta conmemorativa. Como xa avanzábamos anteriormente, este sábado día 22 terá lugar a tradicional feira do corredor a partir das 6, no que autoridades, atletas, participantes e veciños terán a oportunidade de manter unha charla coloquio ao redor do mundo do running. Tamén haberá sorteos de material deportivo e un homenaxe aos teocondistas do municipio, gañadores da competición por clubs nacional e internacional. O atleta convidado este ano e o olímpico Carles Castillejo estará presente na feira para dar as súas primeiras impresións sobre a carreira popular sin sondezca. Este ano cabe destacar o éxito vivido nas inscripcións chegando aos case 2.800 participantes no total das tres categorías. A cada uns 2000 corredores na proba absoluta que se celebra o domingo día 23 ás 11.